Ensemble. O CID Ensemble é un ensemble afincado en Sevilla que leva xa unha longa trayectoria traballando xuntos máis de 10 anos, sempre enfocados hacia a música clásica contemporánea. Se non lembro mal, esta é a terceira vez que se presentan en Galicia, penso que é a primeira vez que tocan en Coruña, é un dos seus concertos enmarcados na súa xira nacional na que presentan diversas estreas e outras obras do seu repertorio. Nese sentido, quería pedirles disculpas porque hai varios cambios no programa que simplemente agora comentarei. A primeira obra é a de Amanda Garrido, que é un quinteto incluída nesta xira de 2023 que se presentou durante este ano. A segunda obra é outra obra dun compositor de Mérida, Ignacio de la Peña, que tamén é para quinteto instrumental e que tamén está dentro desta xira. E pechará a primeira parte do programa a obra de Anne Malek, incluída nese programa, To Repeat Ghost. Haberá unha pequena pausa de 5 minutos, simplemente para facer unhas preparacións no escenario, e xa de seguido continuará o programa con dúas obras. Gabriel Ercoreca, un trío para flauta, clarinete e piano, e pechará o concerto outro quinteto do compositor sevillano César Camarero. Esperemos que disfruten do concerto.